Somos un grupo de exalumnos de Luisa Villalta. Deunos clase de Lingua e Literatura Galega no Instituto de Educación Secundaria Isaac Díaz Pardo de Sada a finais da década dos anos 90. Fixemos este pequeno e humilde vídeo en homenaxe a que foi a nosa profesora e que neste 2024 se lle dedican as letras galegas. Ola a todas e todos, chamome Xavi López. Actualmente, dende fai uns anos, vivo en Valencia, pero por motivos profesionais e persoais viaxo a miúdo a Galicia. E traballo como educador social, actor e ilustrador en diferentes proxectos educativos e artísticos. E gardo moi bons recordos de Luisa, sobre todo por como era capaz de motivarnos de tal xeito para que ata as persoas menos interesadas acabasen amando a lingua e literatura galegas. Son moitas as lembranzas que teño de Luisa cando tiven o prazer de asistir ás súas clases cando tiña uns 16-17 anos no Instituto Isaac Díaz Pardo en Sada, na Coruña. Lembro como me impactaron as primeiras veces que a vin coa súa estética, que era moi persoal e rompedora no seu momento. Tiña un carisma e unha personalidade moi atractivas, pero sobre todo, o que máis me chamaba a atención era a súa mirada. Tiña unha mirada fermosa e cautivadora. Unha mirada coa que che podería mandar calar para que atenderas o que tiñas que atender nese preciso momento e sen dicir nin mu, ou para namorarte, como ela, da súa paixón pola lingua e cultura galegas. E sobre isto en concreto quería falar especialmente, porque Luisa era quen de que ata persoa menos interesada por a lingua e literatura galegas acabase por entrarlle a curiosidade. Era quen de poñernos o mel nos beizos para que tivésemos gañas de saber máis e de querer investigar pola nosa conta, e de facernos ver e vivir en primeira persoa como conectaba a nosa identidade como pobo galego á universalidade do mundo. De feito, as súas clases derivaban tamén noutras dimensións máis sociais e humanas que nunca nos deixaban indiferentes, cuestións como o feminismo, a protección das persoas vulnerables ou a educación pola paz. Naquel entón, fai máis de 25 anos, era todo un adianto á época. E teño que dicir que creo que tivemos a inmensa sorte de contar cun grupo de docentes que a maioría eran persoas moi implicadas e facían un traballo magnífico con nós, pero o caso de Luisa era aínda moito máis especial. Lembro tamén con especial agarimo a creación no Instituto da revista Canle, da que foi a principal impulsora. E unha vez máis, Luisa conseguía o que semellaba case imposible. Era que estivésemos máis que motivadas e motivados para colaborar nunha iniciativa artística e social, por certo, inédita na Sada daqueles anos, con aportacións como a pequenos relatos, poemas, bandas deseñadas ou ilustracións. E todo isto de xeito voluntario, extraacadémico, é dicir, que non contaba para subir nota. Entón, que podería motivar a unhas adolescentes como a nós a participar con ese nivel de compromiso nunha iniciativa así? Pois ben, esa era tamén boa parte do encanto e da maxia de Luisa. E grazas a isto, tamén coido, que foi facéndonos mellores persoas. Persoas críticas, empáticas, sensibles e comprometidas a través da creatividade. A día de hoxe estamos máis que familiarizadas co termo influencer, incluso cun mal uso deste termo, polo que supón o feito de influir positivamente nas persoas, pois quizáis, sen ser moi conscientes nese momento, estábamos compartindo un tempo precioso das nosas vidas perante toda un influencer, pero das de verdade. Pero o recordo máis potente que teño daqueles anos de instituto con Luisa foi un que me toca de xeito moi directo, porque, sen eu pedirllo nunca, converteuse nunha sorte de guía ou mentora persoal. Un día, sen vir a conto de nada, paroume polos pasillos do instituto e tivemos unha conversa que nunca poderei agradecer o suficiente. Dixérame que tiña unha fórmula ideal para min. Propúxome e axudoume a orientar a miña vida sen renunciar a ningún dos campos que me encantaban, como eran a natureza e a educación, mais as artes escénicas e plásticas. E así, intentar conxugalos todos para poder enfocar o meu futuro. Supoño que porque ela tamén tiña firmes conviccións das artes como ferramenta educativa e hoxe en día é unha realidade que leva sendo así durante anos. Para min, Luisa foi moito máis que unha profesora e chegados a ese punto xa era algo así como unha declaración de intencións de xa somos compañeiras de vida e xa nos seguiremos atopando e compartindo camiños xuntos. Eu son Monse Pena, son profesora de didáctica da lingua e da literatura na
na Universidade de Santiago e gardo moi bo recordo das clases de Luisa, sobre todo polo que me ensinou de literatura galega, pero tamén polo que me ensinou sobre a vida. Posiblemente o primeiro recordo que teño de Luisa é cando había polos corredores do instituto, moitas veces cun chapeu, outras moitas coa funda do violín, e a min xa me chamaba moitísimo a atención. Posiblemente porque cando eu entrei en primeiro de BUP, que era cando entrábamos antes ao instituto, a min xa me gustaba moito a lingua e a literatura, e alguén me contara que aquela profesora era poeta. Entendo que o seu recordo me quedou así gravado porque posiblemente era a primeira poeta viva que eu coñecía. Me parecía pois unha muller moi singular, moi estilosa, con moita personalidade, non? Tardou uns anos en darme clase. Eu entrei no instituto en 1995 con 14 anos e Luisa non me deu clase ata Cougo, que sería hoxe o actual segundo de bacharelato. Sen embargo, entrara con ela en contacto pola iniciativa da revista Canle, que ela mesma nos animou a montar e que traballaba connosco con infinita paciencia. Lembro sobre todo como era capaz de sentar con cada unha e cada un de nós a explicarlle como podería mellorar os seus textos ou as súas ilustracións. Supoño que a ela pois lle debo non ser unha malísima poeta e quedar nunha poeta afeccionada e dende logo inédita, non? Lembro tamén como naquela especie de asambleas que facíamos cando montamos Canle, pois incitaba a pensar, nos incitaba a rebeldía, porque tiña unha personalidade moi marcada, diría que moi peculiar, e que nos axudaba a ver o inconformismo, non? E que era moi importante que nos partísemos de aí, que non nos conformásemos co que víamos día a día. Como toda profesora, digamos, icónica, había algún rumores sobre ela, algún moi simpático. Un amigo meu, Adolfo Doldán, e a súa irmá, Carolina Doldán, que tamén foron compañeiros nosos no instituto, lembrou para min, como se dicía, que Luisa era a voz da banda sonora de Son Goku, que naquel entón botaba xa a Televisión de Galicia e que para a miña xeración supoñía un parón na merenda, non? Foi curioso porque algún arriscado lle preguntou nunha aula e ela, que tiña este tipo de humor retranqueiro e moi simpático, lle devolveu a pregunta contestando con "E vos que credes?", non? Entón, nunca soubemos a ciencia certa se Luisa lle puxera a voz á canción de Son Goku, pero entendemos que non, non? Polo mito que non quede. E logo xa deume clase en COU, en segundo de bacharelato, deume literatura galega. E recordo aquelas clases con moita emoción porque son consciente de que, como moitas outras profesoras e profesores que tiñamos no instituto, era unha grandísima coñecedora da materia que daba, explicaba dende a emoción e dende unha cultura tremendamente alta, non? De feito, creo que había moitas cousas que non éramos capaces a seguirlle. Lembro especialmente como nos explicou Manuel Antonio dende o creacionismo de Vicente Huidobro, como nos falou da poesía civil en Celso Emilio, ou mesmo tamén pois como debullou a poesía de Luz Pozo Garza a través do seu nome. A luz nos momentos máis luminosos da poeta, o pozo neses intres de escuridade e a garza facendo referencia pois á elegancia desta poeta que comparte con Luisa tamén pois ese fío musical. Curiosamente, a min unha vez botoume de clase, non?
E gústame contalo, sobre todo, por como acaba a anécdota, porque estaba falando toda a aula, supoño que un deses momentos en que as profes se nos descontrola tanto a situación que me convidou amablemente a sair, cousa que eu, que era unha adolescente bastante aplicada, creo que demasiado responsable, pois lle pareceu fatal, porque tiña a sensación de que era unha injustiza enorme, sobre todo cando eu lle estaba axudando a unha compañeira que entendese a Otero Pedrallo, non? Entón, pasou por ali o noso profesor de filosofía, cando eu estaba fora, preguntoume que pasaba e me recomendou ir falar con ela ao departamento, pois alegando que ela o entendería. Entón, no recreo, cando fun vela, non só o entendeu, senón que me veu dicir: bueno, Monse, moi ben, non? Por fin te revelas. E con iso me quedo de Luisa, con esa importancia de facernos pensar, de incitarnos a ser rebeldes, de non dar todo por establecido. Eu son Fernando, son orientador nun centro educativo e a verdade é que sí, teño moi bo recordo de Luisa, é unha desas profesoras das que che queda un grato recordo. E facendo así un pouco de memoria, pois hai varios aspectos que destacaría dela na súa faceta como docente. Destacaría, por exemplo, que sempre tiña un trato moi próximo e afable con nós, co alumnado. Era unha persoa directa, transparente, cunha conversa moi fácil, moi agradable. Tiña tamén como profesora esa habilidade que eu creo que poucos profesores teñen. Ela era quen de levar a clase cunha intensidade de voz suave, diría eu, incluso por debaixo dunha intensidade normal, sen levantar en ningún momento a voz, nin berrar, e sobre todo mantendo sempre captando a atención e o interese do alumnado. Pero tamén é certo que ela, cunha mirada, era quen de comunicar que tiñas que deixar de facer calquera cousa que non fose atender ao que ela nos estaba a dicir. Outra aptitude importante que destacaría de Luisa como educadora é que adoitaba a avaliar ao alumnado non só con probas escritas. Ela sempre nos daba a posibilidade de preparar unha exposición sobre algún contido que estivésemos a traballar, iso sí, sempre de tipo literario, e desta forma era posible que un se liberase da proba escrita. Era unha profesora que valoraba moito pois as exposicións orais, os debates, o feito de presentar e explicar verbalmente un tema aos compañeiros, e isto pareceme algo innovador, xa que naquela época, pois todo o profesorado pasaba probas escritas, non se tiña moi en conta o tema oral. Na súa materia, ela dábanos lingua e literatura galega, pero co que realmente gozaba era coa literatura. Notábaselle que era unha apaixonada da materia. Incluso non lembro que nos dese nada de gramática ou de sintaxe. O dela era a literatura, todo relacionado coa transmisións de valores que tiñan que ver coa beleza, a creatividade, as emocións, as reflexións sobre a vida, a morte, o amor, é dicir, todo o que está implícito na literatura. Era tamén unha muller cun forte compromiso co feminismo, tiña un discurso moi feminista que hoxe en día seguramente pasaría un pouco máis desapercibido porque o temos máis interiorizado, pero que fai 25 ou 30 anos pois era un ideario moi avanzado para a súa época e sobre todo para uns adolescentes como a nós de 16, 17 anos que poucos coñecementos tiñamos da vida. Lembro tamén no instituto que se comentaba e se dicía que tocaba o violín e que tiña algún libro publicado, algún libro escrito. Pero si é certo que na clase nunca escoitei que fixese alarde disto, non era unha muller presuntuosa neste sentido. E tampouco nós, o alumnado, éramos conscientes da sorte que era ter unha profesora cunha bagaxe cultural tan importante, unha persoa moi preparada e moi culta. Agora, ca perspectiva, pois, lóxicamente, si o podemos ver, pero daquela non fomos conscientes.
E así un pouco para rematar, unha anécdota que me gustaría contar, que lembro con Agarimo, é dun día no que estábamos en clase con ela, entrou un profesor a dar un recado, un aviso, el dirixiuse a nós falando en castelán e ela moi amablemente díxolle: «Ei, territorio comanche, aquí falas en galego». Este profe, que tiña, eu penso que tiñan bo trato entre les dous, pero el cun pouco de sorna e ironía mirou para ela ríndose e continuou falando en castelán. Cando marchou, claro, nós quedamos así un pouco expectantes a ver que pasaba, a ver que dicía, e deunos un discurso aí intenso sobre os valores do uso do galego, do idioma das nosas raíces, da importancia de preservar algo tan importante como a lingua propia dun país.